povo votou e o PS ganhou. Os portugueses... Os portugueses confirmaram hoje, de modo inequívoco, o que já tinham dito há 2 anos atrás. Desejam um governo do PS para os próximos 4 anos. O povo já votou e o PS já ganhou. O povo já votou e o PS já ganhou. No céu cinzento, sob o astro mudo, batendo as asas pela noite calada, vêm em bandos com pés de veludo chupar o sangue fresco da manada. Se alguém se engana com seu ar sisudo e lhes franqueia as portas à chegada, eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo e não deixam nada. Eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo e non deixam nada. As eleccións portuguesas do 30 de xaneiro fixeron que a nosa mirada cambiase de dirección cara á compañeira peninsular, esa Portugal que coexiste connosco, pero que tamén é en moitas ocasións toda unha descoñecida. Por iso nesta viaxe cruzamos a fronteira do sur de Galicia, deixamos atrás a AP9 e intentamos entender que aconteceu nos comicios lusos do mes pasado. Benvidos e benvidas, como sempre, a Carretando, este podcast de divulgación politolóxica e xornalismo interpretativo en autocaravana. Dançam a ronda no Pinhal do Rei. Eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo e não deixam nada. Eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo e não deixam nada. No chão do medo tombam os vencidos, ouvem-se os gritos na noite abafada, jazem nos fossos vítimas de um credo e não se esgota o sangue da manada. Imos poñer en contexto todo o acontecido toda agora, como tamén fixemos nos nosos fíos de Twitter, posteriormente recollidos nunha newsletter aínda accesible. As eleccións de Portugal son resultado da ruptura dun goberno do que tanto falamos en España como a modelo de xestión e de pactos. A xa famosa Geringonça, a unión entre o Partido Socialista, a centro-esquerda e as agrupacións de corte moito máis progresista, é dicir, os verdes, os comunistas e o bloco de esquerda. A Geringonça consolidouse en 2015 e reeditouse logo en 2019, mas xa cun claro desgaste entre os membros que a integraban. As estructuras máis de esquerdas criticaban ao Partido Socialista polas súas políticas contradictorias á hora de gobernar. Foi precisamente este cúmulo de tensións internas cada vez maiores as que levaron a esgotar o que se podería denominar como o espírito do 2015. A ruptura oficializouse o ano pasado cando a dereita e os socios de esquerda, o bloco e os comunistas, piares no seu momento da Geringonça, tombaron os orzamentos do primeiro ministro de Portugal, António Costa. Desatouse a crise política e este intento fallido de aprobación orzamentaria foi o acto con maior carga simbólica de todos. Consolidou a separación entre o centro-esquerda e a esquerda como tal e puxo en riba da mesa o claro interese do Partido Socialista por obter unha maioría reforzada que o liberase totalmente de ataduras. Todo isto coa pandemia da COVID-19 complicando o escenario. Portugal celebra sus elecciones parlamentarias este domingo y las autoridades hacen todo lo que pueden para asegurar que los portugueses acuden a las urnas a pesar de la pandemia. Estos trabajadores de protección civil se preparan para recoger las papeletas de los votantes infectados de COVID. Hoy empezaremos a recoger los votos de quienes se inscribieron. Habrá 30 personas en sus casas y 621 en residencias de ancianos. Hemos preparado 15 equipos de 2 personas cada uno, explica Margarida Castro, jefa de protección civil del Ayuntamiento de Lisboa. Los propios trabajadores reparten las papeletas para que la gente vote y las devuelva. Casi la mitad de votantes acudió a las urnas en las elecciones de hace 2 años, así que toda ayuda es poca para intentar revertir esta tendencia.
Además de la campaña Puerta a Puerta, habrá franjas horarias específicas para los positivos el mismo día de las elecciones. Os resultados que amosaron as eleccións do 30 de xaneiro deixaron ben claro que a política segue a ser unha cousa moi humana e pouco predicible. Todas as enquisas e sondaxes falaban dun empate técnico entre o centro dereita de Rui Río, o Partido Socialdemócrata ou PSD, e o centro esquerda, o Partido Socialista de Costa. É dicir, que calquera das alternativas políticas de goberno estaba destinada ao diálogo, ao pacto e á xestión compartida, ben coa esquerda de Bloco, comunistas, verdes, ben con formacións de dereita e ata ultradereita. Mas non, Costa conseguiu o seu mellor resultado electoral e alcanzou unha maioría absoluta totalmente inesperada. En realidade, logrou sair reforzado da crise política desatada o ano pasado, capitalizándoa con bastante éxito. O seu Partido Socialista obtivo un aproximadamente 47% dos votos e o seu rival directo, o PSD, centro-dereita, case un 28%. A terceira forza máis votada foi a ultradereita chega cun 7%. Neste escenario, precisamente os maiores presudicados son os antigos aliados de Costa no goberno da Jerigonza. Teñen un retroceso considerable en termos de votos e en termos de escanos na Asamblea da República. O Bloco de Esquerda e o Partido Comunista nin sequera alcanzan o 5% dos votos. Cambia radicalmente o panorama político portugués. Dos 230 escanos que compoñen a Asamblea, 117 son para o centro esquerda de Costa, 71 para o centro dereita de Rui Río, 12 para a ultradereita de Ventura, 8 para os liberais e atopamos con 6 e 5 escanos respectivamente aos comunistas e ao Bloco. Por colocar adecuadamente os alicerces do que ven, con estes resultados existe unha clara penalización aos antigos socios minoritarios de goberno e tamén unha alta concentración do voto, chamado tamén como voto útil, alrededor do Partido Socialista. Inflúe neste contexto o empate técnico que amosaban as enquisas e sondaxes e que poderían ter mobilizado a gran parte do electorado progresista a favor de Costa. Como gobernará Antonio Costa agora que non ten ningunha necesidade de render contas ante outras formacións políticas? Que sustenta a ultradereita de Portugal, que pasa dun escano a 12 en comparación, por exemplo, con Vox na Península Ibérica? Ten algo que aprender a dereita tradicional moderada de todo o acontecido? Para responder a isto, imos reunir cafés mediante na nosa autocaravana a dúas voces que coñecen ben a realidade portuguesa. Tereixa Constenla, corresponsal del País en Lisboa, e Anxo Lugilde, tamén xornalista especializado no territorio luso a través de La Vanguardia, analizan concarretando estas e outras tantas cuestións. Eles soben amablemente para falar con Adrián Vázquez, Carmen del Río e Julio Iglesias. Entre sombras misteriosas, irrompendo ao longe estrelas, trocaremos nossas rosas para depois esquecê-las. Se o meu sangue não me engana, como engana a fantasia, levemos de ir a Viana. Oh meu amor de algum dia, oh meu amor de algum dia, havemos de ir a Viana. Se o meu sangue não me engana, levemos de ir a Viana. Bueno, pues para responder ás cuestións que quedaron abertas despois das eleccións en Portugal, contamos con dúas persoas, pois que ademais nos fai moita ilusión contar. Ademais de xornalistas, son os autores de 2 libros que axudan a todo aquel que decide lelos. Por unha banda temos Anxo Lugilde, autor da Bella Compañeira e correspondente do diario La Vanguardia en Galicia e en Portugal. Hola, Anxo. Hola. Pola outra, temos autora de Cuaderno de Urgencias e correspondente do diario El País no País Luso. Tereixa Constenla, benvida. Hola, gracias. Bueno, unha das principais cuestións a tratar tras as eleccións é a maioría absoluta do Partido Socialista. Antonio Costa sempre mantivo posicións un tanto contradictorias cos seus socios de goberno. Agora, sen ningún contrapeso, que Partido Socialista credes que nos imos atopar? Un Partido Socialista que poida, digamos, seguir unhas teses máis de esquerdas ou que, bueno, que siga, digamos, a liña pola que precisamente se rompeu o goberno?
Pois eu non sei, esa é a gran pregunta, non? Para onde vai a mirar Costa? Desde logo vai a ter mans libres para facer o que queira. É o momento no que moita xente moitos sectores lle van a pedir que faga reformas, que hai grandes reformas pendentes no país, a reforma da xustiza, unha reforma tamén económica e social. Portugal sigue sendo un país profundamente desigual, cuns niveis de pobreza dos máis altos da Unión Europea, e, aínda que ten indicadores nos últimos anos positivos, aínda onte saiu un sobre o tema da taxa de abandono escolar, que está por debaixo xa do 6%, que é unha taxa históricamente histórica, no sentido de baixa taxa de abandono escolar, e que demostra que nos últimos anos no campo da educación pois houve grandes avances, pero o país sigue estando no furgón un pouco de cola da Unión Europea, non? Ainda que está medrando, pero parte de niveis moi baixos. Entón, está por ver si este é o momento no que Costa se vai a atrever a facer ese tipo de reformas que poidan, digamos, reconducir situacións que son desiguais dentro do país, e si eu non penso que vai a estar facendo guiños aos partidos da esquerda, máis a lados simbólicos que vai estar facendo agora ao principio. O sea, penso que ao principio, de feito, está un pouco nesa onda de decir vai aprobar dixo, non? Que vai aprobar os orzamentos que incorporan medidas introducidas por os socios, non? Por o Bloco e polo Partido Comunista, e iso é un sinal que ele quere lanzar de vou dialogar, vou estar aberto aos demais, ainda que teña maioría absoluta, porque eu, agora mismo, todo o mundo está un pouco asombrado, e, por outro lado, un pouco medoso, non? De que pode pasar agora coa maioría absoluta, non? No país. E el que é consciente deso, e que é un dos primeiros tamén sorprendidos da maioría absoluta que conquistou, pois está dando signos de conciliación, non? Vou a falar con todos, excepto co Chega, non? Pero está por ver, o sea, está por ver. Eu non penso, dende logo, que vai a facer políticas mirando á esquerda do Partido Socialista. Intuyo que non vai ir por aí, pero está por ver. No, esto que decía Teresa do país medoso, eso é moi importante, porque os antecedentes das maiorías absolutas en Portugal son bastante, bueno, como el Estado español, y como en Galicia especialmente, porque claro, somos galegos y no sabemos lo que es una mayoría absoluta, ¿no? Hay referentes despóticos, de Cavaco y de Sócrates. Y cando di Costa, cando se crea sin quisa, se chega a decir aquelo Teresa de o país non quere maiorías absolutas, en refírese a eso, non? Isto é a gran prova para o talante de Costa, non? Si é tan afable, campechano, razonable, como eu creo que se creo, eu teño confianza en que non sexa un Sócrates ou un Cavaco, non? Que un tirano, non? Acho que non, penso que non. Eso non. Eu tamén, pero eso hai que verlo, porque as cousas o político de verdade se experimenta cando ten o poder e agora o poder. Tamén é verdade que en Portugal os controles funcionan máis que no Estado español, o sea, as maiorías absolutas, o sea, en España unha maioría absoluta é un franquismo democrático, non? En Portugal, afortunadamente, a democracia surgiu de outra maneira e é máis sana, non? Pero, bueno, e sobre outra cousa que decías, sobre a sorpresa, a mí o que me tan fascinado das eleccións portuguesas é ver como mecanismos que se crean que hai no sistema electoral portugués a favor das minorías e que son diferentes ao español acaban favorecendo a maioría ata o punto de que, claro, esa maioría absoluta agora, co resultado de eliminación, co 41,5% dos votos. Eso é un sistema proporcional que é pouquísimo. Antes, a máis barata era do 45, que era de Sócrates, ou a primeira de Sacarneiro. E esos mecanismos cales son? Bueno, pues, o Parlamento portugués, comparativamente, o número de distritos e da poboación é moito máis grande que o español, con 230 diputados en unha vintena de circunscripcións, o cal foi máis proporcional. Despois, o reparto dos escanos
e segundo a poboación non hai isto do mínimo de 2, que leva que un voto de Soria valga 4 veces máis que o de Madrid, e as diferencias que había, pois, o de Viana era o que máis valía e o de Guarda o de menos, e nada, había 20 puntos de diferencia. E despois non hai barreira do 3%. O cal, temos a circunscripción de Lisboa un coladeiro e un partido co 1,9, como pasou no seu momento no PAN, co Chega, co Libre volveu a pasar agora, entra no Parlamento e logo despois hai un sistema igualitario, o sea, isto de que na campaña todas as forzas con representación valen o mesmo, participan nos debates, per igualdade, que iso non hai en España, e iso, neste momento, cos partidos tradicionais pequenos que eran o Bloco, o PSP, bastante afundidos e o CDS desaparecido, e estes emerxentes, pero que tampouco, claro, se dice, non, Chega sacou un 7%, que é terceira forza, pois hai unha fragmentación moi grande, e esa fragmentación é o que lle deu a maioría absoluta a Costa. Ten en conta que, excepto Orexa, que aí o PSP mantivo un dos escanos clásicos no Alentejo, despois hai que ir ás circunscripcións de 9 escanos, como Faro e Santarém, para encontrar circunscripcións que non sean bipartidistas. E todo eso que os partidos pequenos tiran ao longo do país, que non se convirte en representación, é o que lle deu a maioría absoluta a Costa. Entón, mecanismos pensados para favorecer as minorías son os que ao final lle deron esta maioría a Costa. Sí. Sí, e logo os resultados que é certo que existe esa fragmentación, pero por outro lado, ao final, o que están é consagrando un bipartidismo, porque creo que era máis, non sei se será, pero creo que era máis do 70% dos votos están nos dous principais partidos. 69, sí, que é unha cousa... 69, o sea, claro. Unha cousa única no sur de Europa. Claro. Os dous partidos clásicos... Claro, ademais os partidos tradicionais, a vella política, non? O sea, os partidos da vella política, non? É sorprendente porque, ademais, Portugal ahora convirtese nunha anomalía dentro da Unión Europea. Prácticamente non hai países con maioría absoluta. Creo que eran Grecia e non sei se hai un par deles máis, pero vamos, é moi excepcional, non? A normalidade agora son os gobernos minoritarios ou coalicións de goberno. E o de Portugal agora sí que, bueno, pues supoño que foi bastante impactante, non? Quería comentar unha cousa que, aproveitando que ti dis, bueno, ao mellor tamén tendes que falar vos e intervir. No, dalle, non imos falar, sabedes máis vos que non. O bello periodismo, Anxo, o bello xornalismo está monopolizando a conversa. No, pero normal que monopolices, porque vos que vamos a decir. No, quería dicir unha cousa que para min foi chamativa, non? É a primeira vez que fago unha campaña electoral aquí e a min fascinoume como un exemplo de democrático, non? De pluralismo, o tema dos debates, non? O sea, o de que houbo máis de 30, o sea, que se organizaron máis de 30 debates, bueno, 30 cara a caras, logo aparte dos debates pluripartidistas, non? Entre de todos con todos, o sea, que o primeiro ministro se sente e teña un debate co do Chega, co do Libre, co do PAN, o sea, con xente que ten un diputado solamente no Parlamento, ou 4, pero quero dicir, con forzas minoritarias, eu creo que tamén é un exercicio de democracia moi interesante, non? E sobre todo, o sea, eso por un lado por parte dos políticos e por outro por parte dos portugueses que seguiron con bastante atención todo este tipo de debates, que, bueno, eran uns formatos moi limitados, moi cortiños, que moita xente decía, isto é máis espectáculo mediático que non sirve para máis, non? Que para montar, digamos, para dar titulares. Bueno, probablemente sí, pero ti tamén percibes cousas, non? Percibes cousas dos políticos nun debate de menos de 30 minutos, non? E iso tamén me pareceu moi interesante. Non sei como viches ti, Anxo, se isto era habitual antes, nas campañas anteriores. Sí que era. Eu desde que sigo eleccións portuguesas desde 2009, todas as liñas había. O que pasa que, claro, era de 5 partidos. Claro. Porque era eso, PSD, PS, CDS, PSP e Bloco, ¿no? Claro, logo entra o PAN, porque eso de entras con un por Lisboa. Normalmente
eso te da unha visibilidade mediática e logo merdas, ¿no? Que o pan pasou de 1 a 4, ¿no? Pero bueno, eu estou de acordo contigo que dá que é moi democrático. Tamén é verdad que a Costa en parte lle interesaba, non? Pero antes disso, unha curiosidade, en Galicia chegouse a copiar unha vez, que foi no 2012. No 2012, que era na Linda estaban 3, eran candidatos Ortega, Pachi e Feijóo, e fixeran eso de unha liguinha. Deixando fora Beiras, claro, que era o de Ague, en realidade era o que rompía a campaña, ¿no? Pero está ben, eu creo que se debería exportar a fórmula portuguesa. O que pasa que logo despois, no caso de que unha crítica que lle pago a Costa é que non puido evitar a tentación clásica do socialismo en Europa que vexa de Mitterrand, que aí nos anos 80 cando aparece incipientemente o fenómeno Le Pen, os socialistas franceses dan a ideos, buscan a confrontación con él, alimentan o medo a ultradereita como forma de desactivar a dereita tradicional, non? Pois os gaulistas ou os outros, non? Bueno, os que sumiron na coalición de dereitas, non? Claro, isto agora, pois, que responsabilidade, non? E isto a Costa tamén o fixo, Sí. E aí estás alimentando o monstruo, porque, a ver, non sei como pero Sí, no, claro que fixo, sí, utilizouno, non? Utilizouno e ademais tuvo aí un aliado inesperado que foi Rui Río, non? Que ao final, nos últimos días, incluso porque ele pasou tamén dun discurso de non quero saber nada do Chega, dicindo que nunca estarían nos no goberno, pero o último día falou de unha posibilidade dunha xeringonza dereita e que o que abrira a porta ás xeringonzas fora a Costa. E aí unha xeringonza dereita só podía sumar se incorporaba o Chega, non? Entón, aí tamén foi un aliado, porque realmente os votantes portugueses pensaron, oiga, pois pode ser que estos estén no goberno, non? Si suman as dereitas, non? Claro. Claro, e foi un dos factores, non? Que mobilizou tantísimo a concentración do voto da esquerda no Partido Socialista. Eso é máis o voto de castigo que poidera haber contra o Bloco e o PSP por non apoiar os presupostos, os orzamentos, non? Claro, pero aí o problema é que ao mesmo tempo tamén inflas o Chega, non? Claro. Sí, pasou. E agora, por exemplo, está, non sei, supoño que sabes que agora empezou a Costa a recibir, hoxe creo que recibiu os partidos, non sei se foi onte, bueno, está facendo como unha ronda, non? De consultas así, pois cos consellos asesores. E aí non inclui o Chega. Exactamente. E entonces foi unha ronda con todos os partidos e non inclui o Chega. E dis... E a explicación que ele dá é que isto non é institucional, entón non estou obrigado, non? Porque se é institucional, sí, pero como non é institucional, que son vou a falar de como se plantexa a legislatura e tal, non meto o Chega. Bueno, pois claro, hai xente que lle está cuestionando, o sea, non podes deixar o Chega fora, agora non podes deixar o Chega. Entonces, claro, a historia que eu vexo agora en Portugal, que é moi interesante, que eu creo é o debate que hai dentro dos partidos democráticos de como nos relacionamos co Chega, que papel lle damos nas institucións ao Chega. Agora está a polémica de si o vicepresidente terceiro, non, o Chega que ten dereito a presentar un candidato para a vicepresidencia da Cámara, claro, pois agora está aí o debate de si vai a sair ou non vai a sair, si se debe bloquear ou non se debe bloquear, si non. Como se xestiona? O sea, que é mellor para o sistema? Nese senso, queríamos preguntarvos unha cousa. Na campaña de Rui Río podiuse ver un tono moi distinto que podemos ver en Pablo Casado, por exemplo. Sí. Moi diferente, non? Ainda que a pesar o que diste ao final de que sí que se deixaron un pouco querer, de falar da xeringonza á dereita e tal.
Pero, digamos, en termos numéricos e cuantitativos, credes que unha alternativa de dereitas en Portugal e ao mellor incluso no sur de Europa pasa por ser máis como Rui Río ou por ser máis como Pablo Casado? En termos estratégicos para a dereita, como credes que sería? É que aí a lectura para a dereita, os ha visto desde España, é desoladora. Porque, por unha banda, tes a cuestión de que coa nova fragmentación da dereita, bueno, en Portugal, claro, se pasou de que eran 2 forzas a 4, non? E en España, que era unha a 2 ou 3, non sei, Ciudadanos, e sigue existindo, e sigue existindo, bueno, eu, en principio, ubicaría na dereita, non? Entón, claro, eso fai moito máis claro a maioría absoluta para a dereita que antes, non? E, por outra, o estar a ultradereita, polo medio, eso que decía Teresa, de, claro, as contradiccións que tiña Rui Río, de primeiro aceptaba o voto, pero non os aceptaba no goberno, despois os finais que os aceptan no goberno. A ultradereita o que fai é mobilizar o centro-esquerda e entón acaba sendo un freno para que a dereita chegue ao poder. Sí, claro, o problema da lectura que se pode facer dos resultados portugueses, a lectura, digamos, non sei se simplista, é evidente que pode facer, por exemplo, o Partido Popular en España é cun discurso moderado, mira que tamén que nos pode pasar, o sea, que estás abocado a perder as eleccións, porque e a darlle máis espacio a extrema dereita, porque obviamente o perfil de Rui Río non ten nada que ver co perfil de Pablo Casado, o sea, o perfil dos líderes que emerxen na dereita portuguesa ou no centro dereita portugués, como pues, Carlos Moedas, un perfil que non ten nada que ver co perfil de Isabel Díaz Ayuso, Pablo Casado ou os varóns. Bueno, algúns varóns do Partido Popular están tamén noutra onda, non? Feijóo non é exactamente igual que Díaz Ayuso, non? Pero quero dicir que sí que ten o Partido Popular un discurso moito máis agresivo, moito máis á dereita do que ten o Partido Socialdemócrata portugués, non? Que me parece que ten un discurso máis centrado. E non lles foi ben. Entonces, é unha lectura para España que pode interpretarse como un aval á estrategia política que teñen ahora mesmo os dirixentes do Partido Popular. Eu non sei se o vedes así vos tamén. Ao mellor ten que ir Feijóo a Lisboa tamén para mañana das eleccións. Bueno, eu creo que lo de Feijóo moderado é un mito propagandista. Sí. Bueno, pero si comparado con Isabel Díaz Ayuso. Do fillo de Fraga e da madre de Caridad, do fillo do nodo, que non deixa de ser este señor. Pero bueno, en todo caso, a ver, a ultradereita en Portugal sacou 7%, o sea, tampouco conquistou tanto, o pasa que foi terceira forza, porque, bueno, aí fundeuse o bloque. Claro, fundeuse o PSP, a niveis, bueno, claro, o PSP perdeu o resultado desde o 25, e o bloco... 2 tercios perdeu de diputados o bloco. Sí, non, máis, non? Nos 73% me saía. Son de os 19 diputados aos 5. Aos 5, claro. E de votos perdeu a metade, o que pasa que vai xugo dun umbral, dun liña a outro, non? E o que sí, a ver, ao mellor o do estilo de Rui Río le volve a aguantar mellor, porque o PSD quedouse igual, quero dicir que ao mellor... Bueno, en votos sube incluso un bocadiño. Claro, eu creo que os novos radicalismos da dereita, o sea, ultradereita, e o radicalismo ultraliberal, porque este homem fixo moi boa campaña, o Coitrín de Figueredo, pero é un discurso, bueno, que conecta máis co discurso que tiña Pasos Coelho, que era un discurso moi neoliberal, en eso que se fala tanto por parte dos neoliberais portugueses das gorduras do Estado, ¿no? Como si Portugal tuviese un Estado tan grande, cuando en realidad en termos de PIB, de porcentaxe do PIB, sempre foi un Estado máis ben raquítico, ¿no? Pero
pero para eles, son moi radicais, non? E en cualquier de Figueredo, de feito, eu só seguín interés o debate da Nobre e a min casi cheguei, creo que foi o que mellor o fixo, e polo que vin que nos debates un se defendiu ben, non? Na campaña daba unha boa imaxe e aí parecía que iban subir máis, en tanto Xera como Iniciativa Liberal, non? Pero o PSD, que na anterior maioría absoluta do PS, que foi a de Sócrates, tivo 4 líderes o PSD. Porque ahora a cuestión é, sí, a ver se os digo ben, pero Márquez Méndez, Meneses o de Vilanova de Gaia, acabou Manuela Ferrer Gareite e me estou comendo un. Pero que era o que perder as eleccións anteriores. Era Santana López, sí. Entón, claro, porque ahora o PSD a cuestión é si consigue estabilizarse ou se vai volver a... Porque o PSD é un partido moi caníbal, como algo parecido ao PSD en Galicia, non? Sí, e a proba foron as primarias, non? As primarias foron tremendas tamén, non? Pero iso... A Río intentaron derribar 2 veces, non? Claro, sí. Pero eso foi unha cousa que a mí tamén me chamou a atención, o sea, que un partido que estaba sen candidato 2 meses antes das eleccións, porque estaba por decidir e non se celebraran as primarias, que estaban a matar, o sea, tamén nunha guerra fratricida brutal e, sobre todo, logo que tiña tanto o aparato como as vellas glorias, todas estaban en contra de Rui Río, non? E, sin embargo, ele consigue ganar as primarias e logo sí que aí o aparato do poder cerra filas, non? Arredor de... E, sobre todo, íalo vendo conforme avanzaba a campaña. E as enquisas cada vez lle daban as posibilidades de... O sea, lle daban avances e, polo tanto, casi chegaban a esa situación de empate técnico co Partido Socialista. Era alucinante, non? Toda esta burbulla de amor, de paz e amor. Pero aí, Teresa, claro, por exemplo, cando Catalina Martins fai a executiva e eu sinto moito, pero eu gostei moito de Catalina moito tempo, creo que fixo moi ben, pero Catalina Martins tiña que dimitir, pero a noite electoral, algo escandaloso. Entón, cando fai a miña culpa, di que se creou as enquisas. E é a única que ten dito eso, cando todos se crearon as enquisas. Costa pasou de pedir a maioría absoluta non querida, en Río estaba inflado, cando en realidade había o precedente de Lisboa de Carlos Moedas, non? Que daban que perdía entre 7 e 11 puntos e logo gañou por 1 e había máis precedentes de fallos de enquisas, pero se crearon as enquisas de unha forma escandalosa e ao final as que estaban ben eran as de octubre. Sí. Con respecto ao PSD, tamén queríamos preguntarvos unha cousa, dende a distancia da sensación de que esta postura máis moderada limita un pouco a influencia de chega da ultradereita no debate público, non tanto como en España, que parece que se fala que marca a xenda Vox totalmente, non? Non sei que paralelismos poderíamos trazar entre as ultradereitas ibéricas, entre Vox e Chega. Hai que escribiches un artigo, Teresa, no que falabas de que en Portugal sí que se produxe unha renovación do Estado profundo portugués que non pasou en España, que iso como quítalle forza, non, a ultradereita portuguesa. Non sei que pensades que diferencias e que similitudes poderíamos atopar entre Vox e Chega. Bueno, eu non me lembro dese artigo, estou fatal. Ao mellor non sei, eu creo que sí que leo, pero ao mellor non. Claro, porque a sociedade portuguesa eu creo que se renovou moito, pero non desapareceu esa parte portuguesa. Un alto cargo da administración que cando fixen un reportaxe fai pouco dicíame: en Portugal hai 2 Portugales, e non sei se concorda con isto, Anxo. Está o Portugal antes de nacido e formado, sobre todo formado antes do 74 e o formado despois. O anterior é un Portugal
con poucos niveis, o sea, pouca formación, en xeral, pouca cultura e demais, baixos salarios, con niveis de pobreza grande, e o posterior é un Portugal, pois, con uns estándares, digamos, bastante europeos, non? Bueno, eu creo que é un terceiro, de Marcelo. Hai un terceiro, de Marcelo, que naceu antes e era fillo do Estado Novo, da dictadura, e que logo, pois, é o Portugal máis moderno, non? Dos seres, non? Portugal, claro, non, ese é un expediente aparte. Sí, no, Marcelo creo que é un país distinto de sí mesmo, pero sí. Un continente incluso. Sí. Bueno, no, pero respecto ao tema de Chega e Vox, hai paralelismos obvios, non? Nos discursos populistas, non? O de apelar as discriminacións de o mal que te tratan os daqui, os ben que se trata os de fora. Bueno, ese discurso xenófobo é semellante. Pero aí, por exemplo, son tamén machistas, obviamente, pero sí que me chama a atención, ou polo menos percibí, non? Hai xente que non concorda. Creo que Vox pon moito máis o acento, por exemplo, no tema das políticas de ideoloxía, na ideoloxía de xénero. Eu creo que ten que ver con que en España hai pasos que foron máis alá, hai como unha sensibilización social moi profunda e amplia nos últimos anos, non? Do feminismo, das ideas feministas e tal, e hai unha reacción de unha parte da sociedade española que está en contra de eso e que reacciona e, polo tanto, se ve reflexada nas teses que defende Vox. E no caso do Chega, non é que eles non digan, non poden ter unha posición machista e demais, pero non fan tanto fincapé neso, porque eu penso que non hai como tanto caldo de cultivo, digamos, tanto malestar, porque non hai socialmente como non hai unha gran revolución feminista en marcha en Portugal. Eu o que percibo aquí nestes meses que levo, non? Ainda que teña unha legislación tamén, proido, igualitaria e tal. Esa para min é unha das diferencias que vexo, que para a ideoloxía de xénero Vox é moito máis importante que para Chega. Despois, o discurso populista pois é semellante ás prácticas semellantes ás de os populistas europeos e americanos, non? O de uso de redes sociais, en fin, o discurso fácil, o eslogan fácil, falta logo de profundidade programática, non? Que non a atopas en ningún sitio, pero bueno, eso parece que non é necesario para que os voten, non? No, eu aquí sí que estou en clara inferioridade con Teresa porque non teño ido a ningún meeting do Chega, pero bueno, visto desde lonxe, a primeira diferencia me parece na orixe que moi interesante, non? E coñezo o libro de Abascal cando se vai ao PP, que é no me rindo, o sea, a segunda O era como un objetivo, non? E dedicaba un anexo enorme a atentados ou ataques de ETA contra a familia Abascal, non? E entón, o que legitima máis que o que legitima, o que lle dá carisma a Abascal desde o primeiro momento de ETA. O sea, bueno, e hai outro, claro, e perdona, hai unha gran diferencia, e é o tema territorial, o sea, o proceso, o sea, Vox medra con unha seta en otoño polo tema de territorial e aquí iso non pasa, claro. Eso lleva, claro. En cambio, a nivel de lectura, de onde ven? Pois basicamente do fútbol. E porque o fútbol é a futbolocracia que isto, o indicador informativo do fútbol, non? Que leva que teñas que saber que creo que o Porto agora é o líder da Liga Portuguesa, eu é que vexo a RTP española, non sei quen é o líder, non me interesa, pero e da Portuguesa tampouco, pero te obrigan a saber quen é, non? O revista da futbolocracia, do tempo que ocupa o fútbol, en Portugal é moito peor que en España ainda, O día que chegou a Troika, que aterrou, que era un domingo no aeroporto e que van ao hotel e que, bueno, que había imaxe, non? Creo que non dixeran nada, pero, bueno, a noticia do día era esa, non? Os señores da Troika, os señores de negro. Pois a RTP abriu o informativo como todos os domingos, cos goles dos tres grandes. E entón, este mundo de este señor, que era
que era tertuliano do Benfica, non? Sí, bueno, pero é máis cousas, bueno, xa Sí, sabes, claro. E abogado e tal, pero... Bueno, foi inspector tributario, logo estivo tamén nun bufete onde, entre outras cousas, é unha das cousas que tamén... Sí, pero a popularidade originalmente é do fútbol, E non Sí, despois, cando foi candidato en Nobles, e ten un discurso anti-gitanos, non? Porque, sobre todo... Pero, a ver, eu igual... Perdona, e vendo PSD, igual que Abascal vendo PP, o sea, quero dicir, son xente que estaba no partido tradicional hasta fai 3 días, non? Igual me equivoco, pero espero que equivoque. Eu creo que chega unha cousa menos sólida Que Vox. sí, e menos perigosa que Vox. Bueno, menos perigosa eu penso porque me dá a sensación de que lles vai a está máis lonxe de... Bueno, tamén por o tipo de transición, porque ao final tamén o de Vox, ese discurso nostálgico do franquismo máis ou menos enmascarado, en Portugal é máis difícil. Ainda que ele fixo el mundiño, como de ir a ver André Ventura, os excombatentes, no da guerra colonial, ¿no? Cando a guerra colonial, o que acaba fundindo o Estado Novo, tamén fixo un guiño a monarquía, que foi a mitin a Liga Viçosa, que é o lugar de orixe da Casa de Braganza. O que pasa que eu creo que eso foi como un guiño, unha chiscada, sin explicar, ¿no? Pero bueno, eu creo que as materias en España efectivamente son máis inflamables, no caso do proceso, no caso da migración tamén, a porcentaxe de estranxeiros en España é moito máis alta que en Portugal, non? Bueno, aquí o que fan máis fincapé sobre os gitanos, por exemplo, os gitanos, porque... Claro, con eso. E votaron do PSD, se non me equivoco, era unha entrevista no I, non? Na que falaban dos gitanos, non? Sí, bueno, non sei se votarán a raíz deso, pero que sí, el fixo unhas declaracións moi polémicas sobre o tema dos xitanos, que, por certo, non recibiron a condena naquel momento de Pasos Coello, aínda que sí de outros do PSD. E hai un estudio que fixo un portugués que está nunha universidade, parece que é Suiza, e estuvo analizando os resultados das votacións nas presidenciais, onde o Chega sacou casi 500.000 de votos, e onde se concentraba o voto do Chega. E concentrábase sobre todo naqueles municipios onde había unha tasa maior de población gitana residindo e receptores de subsidios. E son os dous focos onde el pon a súa política populista. Agora tamén se deu un pouco eso do rollo francés que se crece no Alentejo, non? Sí. Os mellores resultados son no Alentejo, en Bexa, por exemplo, non? Que son focos tradicionais do Partido Comunista. Do Partido Comunista, sí. Iso é curioso, ese tránsito curioso. Bueno, eso tamén pasou en Francia. É que o triste desto, sobre todo no que atinxe o Partido Socialista, que tamén o fai en España, que non se teña aprendido nada da experiencia francesa. Sí, o Frente Nacional está onde está ahora mismo, Bueno, porque eu penso que hasta que ocurre no país non pensas que eres un pouco inmune ao mellor, non? Quizás será esa sensación de, bueno, aquí non vai a pasar. No, eso sí, Teresa, en Portugal se pensaba eso, bueno, dicíase incluso, non? Porque además, como o sistema de partidos aguanta, eu creo que de todas formas, eso que falabas é verdade, que hai un 68% dos dous partidos tradicionais, se non me equivoco, non? 41 e 27, non? 69, Sí, 41 e 27, creo que é, sí. Sí, eso tamén é que eu creo que tamén está relacionado coa abstención, porque, a ver, esta vez votou un poquinho máis de xente, ao final, pasaba de sempre, que se facía mala comparación porque se comparaba a participación con a emigración coa participación sin emigración, non? Agora xa se ve que eso se mellorou en 2 puntos ou por aí. Eu creo que o sistema tradicional subsiste a base de abstención. Porque, a ver, un escándalo que, a ver, en España, en unhas Xerais, competidas votos el 25%.
En Portugal vota o 58. O sea, en unas non competidas vota o 51, o 53, ¿no? Eso é escandaloso, é un problema crónico da democracia. Bueno, xa logo colles en presidenciais ou autárquicas ou tal, é un problema crónico da democracia portuguesa. E para mí, eso, pues, é a cara do fenómeno de que se manteñan as forzas tradicionais, non? Teresa, non sei se podemos cortar, se tes que ir, quedan 3 preguntas, pero non te preocupes. Vou a despedir, seguimos con Anxo. Porque teño que ir a recoller a... Non pasa nada, moitas grazas e nada, xa falaremos outra ocasión e encantado de escoitarte. Saúdos, Teresa. Foi un placer para vervos e escoitarvos. Vale, pois moitas grazas. Hasta logo. Bueno, pois seguimos con Anxo e seguimos cos paralelismos un pouco, e trazando un pouco paralelismos ibéricos, non? Eu non sei se a debacle da esquerda, da esquerda, digamos, o que queda a esquerda do Partido Socialista, digamos, confirma que as esquerdas deben entrar no goberno e non digamos, intentar incidir desde fora, non? Porque, vamos, bueno, a ver o que lle pasa a Podemos, non? Tamén pode ser que lle pase o mesmo co Bloco, pero... Non sei que pensas ti. Pues que eso está por ver, claro. Tenemos que esperar a que el resultado... Tampoco esos resultados que aparecen en las encuestas de Podemos son de UP, son muy esperanzadores, pero bueno, de as encuestas servicios de texto. De todos os xeitos, eu o que sí creo é que o que demostrou o caso portugués é que a estabilidade, a idea de estabilidade en mans do goberno é un material moi potente, Pero que ao final en Costa, gracias a que medra, pois o discurso do medio co ultradereita, que tamén nos vai aquí, non? E co estabilidade, co que a xente quere estabilidade, con para pasar a página da pandemia, non? Aproveitar os fondos europeos. Entón, eu creo que é un aviso a Podemos de cuidado ata onde ten esa corda, non? O sea... Tamén é certo que dá a sensación que en Portugal, cando Costa formou o goberno no 2015, o Partido Socialista, en xeral, creo que en Europa estaba nunha crise bastante grande, a familia do socialdemócrata. E, bueno, nos sitios, por exemplo, en España e en Portugal, que sí que tivo, sobre todo en Portugal, tivo bastante recorrido a Jeringonça, ahora que abandone, non? Que abandonara, que a deixara caer Costa, non sei se a larga pode prexudicarlle se non toma, digamos, se sigue un goberno, pois eso, o que decías ti antes, máis neoliberal e non seguindo, digamos, facendo o que lle pode impoñer un pouco a esquerda, non? Non sei que pensas ti, se pode acabar, digamos, volvendo... Claro, é que si se volve a dar a situación na que dependa outra vez do PSP e do Bloco, contando que o PSP se manteña con Naftalina e sobreviva, e porque... A ver, porque ademais tamén, oye, si van a ser os dous tan pequenos, hai que teria que decir, oiga, igual se teria que fusionar, non? Porque sería moito mellor, non? Porque están esos niveis por debaixo do 5 o sistema, chácate. O sea, a ver, ten en conta que o Bloco só entrou por Porto Lisboa e Setúbal. Sí. Todo demais tirou, non? E o PSP porque... bueno, e o PSP ten un diputado máis por ese de Beixa, e senón estaba igual. Non sei, tamén aí está o temamento do Libre, e que o Bloco Libre, igual que outra vez, pois foi un desastre por a diputada esta, que ora ten o Libre e que é moi bo no Parlamento. Eu creo que o Libre vai medrar e que o Libre pode ser un pegamento para a esquerda, non? Pero bueno, tamén, a ver ata onde chega a Costa. Sí. Isto xa como curiosidade, porque non encontramos información. Que diferencia exactamente ao bloco de esquerdas do PSP, do Partido Comunista e a CDU, non, que creo que foron en coalición? Non encontramos por que van separados, non? En España, pois sí que é certo que o Partido Comunista, o PC, integrouse no Unidas Podemos. Non sei... Bueno, a razón que hai un caso que máis... Porque, a ver, se lle adoita a... E, bueno, eu teño feito tamén, porque, bueno,
pues eso, Podemos portugués, non? Pero en realidade, bueno, primeiro xa, o bloco, o nome de toma do bloque, non? Pero e a relación histórica ten o bloque e coopera a UDP, que é a forma unha das forzas fundadoras xa nos tempos da dictadura, non? Pero logo o gran paralelismo con Siriza, con Grecia, porque aí había a esquerda, digamos, alternativa, non? A nova esquerda e o Partido Comunista, o KKE, por separado, non? E en Portugal tamén existía. As diferencias onde están? Bueno, por unha parte na tradición de haber un Partido Comunista clásico e outros con outros enfoques, pois sexa pro-chinés, pro-albanés ou pro-yugoslavo, o que fora, non? Eso, bueno, vendo por países. E despois tamén en que o bloco era como máis moderno, o sea, o PSP, no que se chaman as cuestiones fracturantes en Portugal, o mellor, a despenalización da marihuana, o matrimonio homosexual, o aborto, as posicións do eutanasia. O PSP fora votar contra a eutanasia na primeira vez, non? O PSP é como máis conservador que o bloco, non? Non é certo que logo na práctica o PSP foi máis cercano ao PS, non? De feito, se vos fixades, Costa eloxiaba sempre os comunistas e atacaba e tiña unha bronca permanente co bloco. Digamos que moitos artigos e moitos análisis que se fixeron das eleccións portuguesas falaron de que a estabilidade foi un elemento importante para a maioría absoluta de Costa. Eu non sei se noutros casos, noutros momentos políticos, tanto en Portugal como noutros países do sur de Europa, esta estabilidade podría absorber a ultradereita. O que pasa é que afortunadamente neste momento está moi ben sellada o poder, non? E o poder, o sea, o poder en exercicio, non? O que se xestionou a pandemia, o que xa está aí, que non é o momento para cambios, non? Que ao fin e ao cabo, bueno, oye, era o discurso en Galicia da campaña do ano pasado, non? Que como decía o señor o señor presidente da Xunta, tan moderado, el moderadísimo. El moderadísimo, exactamente. Decía eso que quería aprendido, non? Que non se pode, que neste momento non se podía o goberno aprender, non? Que ter experiencia, que incluso decía eso de o yo o 7, ¿no? Decía o yo. Exactamente, sí, bueno, claro, entonces, y que ahora es peor que nunca, non? Eu non vexo eso, pero bueno. Sí, nunca. A ver, o que pasa é que a ultradereita é tan complicado de ver como pode medrar, porque é algo tan impensable, que con discursos tan simples, non? Pero bueno, tamén iso, o malestar é o que é, non? Pero bueno, a ver, que Vox está, claro, co Xega tamén te das conta, con la banda, oye, que non suben tanto, non? Pero por outro, tamén te das conta, joder, que o Vox é que están 15. É que unha barbaridade, non? Sí, é moitísimo. Sí, que falas unha idea, o CDS de Adolfo Suárez chegou un 9. Xa. Tamén eran momentos distintos do bipartidismo e tal, pero bueno, joder, e Izquierda Unida e o PC de Carrillo nunca pasando de eso. Entón, bueno, é unha forza brutal, pero bueno, eu tamén te digo, é unha forza que ao mesmo tempo serve para asustar moito. Claro. Bueno, eu tiña outra pregunta. A hora de facer un análise do resultado de Portugal, dende moitos medios intentouse como trasladar o resultado portugués como unha especie de advertencia ao que pode pasar
en España. Bueno, penso, non sei se compartes este análisis, que, bueno, que son sistemas políticos moi diferentes. En Portugal, por exemplo, non existe esa tensión nacionalista, nin hai sentimentos independentistas tan fortes, nin hai a tensión territorial que existe en España. De outra banda, tamén en España, a Podemos, no seu momento, presionouselle moito, houve unha tensión interna moi grande para que replicara o modelo da Geringonça.